volvemos un pouco á línea de salida de como se facía anteriormente, e como vedes aí, dos 13 millóns de euros, pois 8 millóns de euros se reparten de forma discrecional e só 5 millóns de euros se reparten con criterios obxectivos que nos habíamos marcado no plan que operou. Deses 8 millóns de euros, realmente hai unha tendencia moi significativa a favorecer a gobernos do Partido Popular, hasta chegado o caso de que o 65% desa modificación se van para a Concello do Partido Popular, prácticamente non chega nin ao 20% de goberno do Partido Socialista. Bueno, volvemos a línea de salida de gobernos anteriores. Pero si vamos a número ao que corresponde por habitante, todavía a discriminación é máis sustancial. É dicir, o Partido Popular leva prácticamente o triple de fondos o Partido Socialista, digamos, nos concellos onde goberna. Nós non estamos contentos, non estamos satisfechos con esta modificación de crédito. É dicir, así o dixemos en comisións, así diremos tamén no pleno, porque se volven a seguir criterios que creíamos que estaban totalmente esquecidos. Indudablemente, non perdemos de vista que as eleccións municipais do ano 27 están aí. Isto, indudablemente, é un guiño aos alcaldes do Partido Popular, a ese frente que podía ter, digamos, o presidente, esa reivindicación que tiñan os alcaldes do Partido Popular de ter máis fondos para poder executar máis inversión nos seus propios concellos, pero, bueno, creo que é unha situación que nós temos que denunciar, indudablemente, e así o denunciamos hoxe en roda de prensa, o denunciamos nas comisións e tamén o vamos denunciar no próximo pleno.